Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. O obxectivo deste xogo é conseguir que os peixes todos dunha mesma cor, cada persoa terá a cor que queira, acaben xuntos nalgúna zona do tabuleiro. Poden estar así, estirados, non importa, como se queira. Por exemplo, se estiveran así, xa non están conectados, pero se este se pon aquí ou aquí, sí que estarían conectados. E o tabuleiro é a táboa de multiplicar do 1 ao 10. Por exemplo, 2 por 7, 14. Ou 2 por 7, 14, que ven sendo o mesmo. Tíranse os dados, a raia vai para baixo, cá baixo é un 6, esta é un 9, e o 0 vale 10. Entón, tíranse os dados. 9 por 4. Eu podo colocar o meu peón en calquera resultado que eu queira. 9 por 4, 36 aquí, ou 9 por 4, 36 aquí. Eu podo poñer, por exemplo, aquí. E logo imos xogando, logo xoga outra persoa, logo xogo eu, e cando todos os peixes dunha mesma cor están xa colocados, síguese xogando para xuntalos. Por exemplo, se eu consigo sacar un 28, poño aquí. E pouquiño a pouco vanse xuntando. E logo outra cousa importante é que, por exemplo, se temos aquí nos dados 3 por 10, 30, e os nosos peixes están por aquí arriba, o 10 por 3, 30 está aquí, queda lonxe. Pero 6 por 5 tamén o 30, entón, no canto de poñer o peixe tan lonxe, podo poñelo máis cerquiña. E cando alguén consigue xuntalos, remata o xogo. Se saíse un número que xa está ocupado, por exemplo, sai o 100, non hai máis 100, estes 4 números só aparecen unha vez. Se alguén máis saca outra vez 10 por 10, pasa o turno, porque este número xa está ocupado.